Seríamos hoxe, que sería Galicia se non se implantasen as industrias lácteas que se implantaron no seu momento en Galicia? Empezaba dicindo que o rural non é un xardín. O rural é un xardín se hai produtores que cuiden o rural. Vai a iso por diante. O mellor xardineiro do rural é un agricultor ou un gandeiro ou un propietario forestal que cuide o rural. Por outra parte, se falamos de que non queremos que se siga despoboando o rural, no rural caben moitas cousas. Seríamos hoxe, que sería Galicia se non se implantasen as industrias lácteas que se implantaron no seu momento en Galicia? É dicir, o noso leite, onde tería que ir? Tería que ir ao resto de España a transformarse, non? Segundo digo iso, pois digo que calquera industria que se implante en Galicia, hai lugar para implantala no rural e creo que é a maneira de revertir ese abandono do interior de Galicia, que haxa industria que atraia a traballadores e que xere riqueza no rural, non? Eu creo que iso socialmente se ten que ver ben.